Hola. Isto é unha explicación sobre a presión atmosférica para a asignatura de Xeoloxía e Ciencias Ambientais de segundo de bacharelato. Imos con unhas definicións. A primeira definición é a presión, que é unha magnitude que se mide como forza por unidade de superficie. É indispensable coñecer tamén a definición de vento, que son masas de aire en movimento. O efecto Coriolis é un efecto que explica a alteración do movimento dos ventos pola rotación terrestre. Isto leva a dous fenómenos atmosféricos moi importantes. O primeiro deles é o anticiclón, no que unha masa de aire en altura arrefríase polo que aumenta a súa densidade. Iso causa que descenda, levando a unhas zonas de altas presións na superficie. O efecto contrario serían as borrascas. A masa de aire en superficie acada maiores temperaturas e, en consecuencia, menor densidade, o que fai que o aire ascenda, creando en superficie unha zona de baixas presións ou o que sería o mesmo unha borrasca. A causa do efecto Coriolis, os ventos nos anticiclóns e nas borrascas desvíanse en sentidos contrarios. Por exemplo, no anticiclón no hemisferio norte, os ventos irían en sentido horario, mentras que no sur irían en sentido antihorario. Pola contra, nas borrascas, no hemisferio norte, os ventos irían en sentido antihorario, e no sur, en sentido horario. Conforme fixarnos nas agullas do reloxo para saber a que nos referimos con sentido horario e antihorario. Para isto, temos un truco. No hemisferio norte, nos anticiclóns, como os ventos van cara abaixo, pechamos a man en sentido horario. Se estivésemos no hemisferio sur, utilizaríamos a man esquerda para representar o sentido antihorario que este recorre. No caso das borrascas, coa man cara arriba, no hemisferio norte, pecharíamos a man en sentido antihorario. E no hemisferio sur, utilizaríamos a man esquerda e os ventos irían en sentido horario.